Río Torto recuperou esta fin de semana o oficio de ferreiro na 12ª Feira de Artesanía do Ferro. Xa son 12 edicións, empezou no 2007, pois, tamén fruto do axudo da Diputación, e eu creo que seguimos pois, na mesma línea, non? Intentando recuperar un oficio tradicional galego, dos máis antigos, e que desgraciadamente pois, está perdendo pois, ese carácter que tuvo. É unha feira que está consolidada no tempo, cada vez nos visitan máis xente. Un material que dende o século XVI é fonte de ingresos na localidade de Mariñá e que un ano máis achegou a centos de visitantes. Isto non se pode perder, porque estes coitelos, despois non se desaparecen os ferreiros, os coitelos isto tamén desaparece, como a estes non corta ningún. E ademais duran hasta que se perden o mellor na casa, pero duran sempre, moitísimos anos, e sempre cortando ben. Os coitelos, o traballo manual, o traballo forxado, pois é moi diferente a outros coitelos que son de fábrica. Entón, teñen moita máis calidad. A ver logo como fan o ferro aí, como se fai, como se fraguea. Entón, al vir aquí, pois hai que levar un fauciño. Hai quen aproveitou para mercar. Unha navalla. Sí, levar algún, sí. Pero estábamos mirando. O que máis se vende hoxe fauciños e coitelos. Despois, bueno, tamén se vende algunha navalla, pero fauciños e coitelos é o que máis se vende. E quen se achegou para aprender un pouco máis. Es que me gusta moito a forza e eu te digo un pouco tamén a investigar un pouco sobre isto. Ademais dos coitelos e as navallas, Río Torto ten outro produto estrela, o fauciño. O que é o fauciño, todo o mundo sigue comprando fauciño, porque en calquer casa do rural hai que ter un fauciño. Na aldea sempre se usan, eu sou da aldea, sempre se usan para coller os nabos, que chaman, para unha pouca de leña, despodar. Pero hai futuro na forxa? Porque pouquinho a pouco estamos quedando cada vez menos. O oficio sempre foi un oficio moi duro e, claro, agora é complicado mantelo porque está cambiando a forma de utilizar as ferramentas. Antes gastábanse moitos máis fauciños, agora iso vai disminuindo. O que pasa é que, bueno, podes enfocar a outras cousas, non? Pois en día é moi complicado manter unha tradición sobre isto porque dá moito traballo, non está valorado ou as horas que lle podes dedicar non están pagadas no prezo de... que ao final resulta. A Deputación de Lugo colabora neste evento cunha chega económica e coa difusión a través de audiovisuais elaborados pola Fundación TIC. O que pretendemos é que alguén siga con estes oficios porque son a seña da nosa identidade galega e a tradición que houve sempre pois, nestas terras e como vemos aí vimos o pregoeiro, a cantidade de fraguas que había nesta zona é moi grande. Pero non iba a ser todo ferro. Río Torto amosou tamén o traballo doutros artesáns, como o deste cesteiro. Os cestos, que agora xa hai pouca xente que os faga. Entón, eu retireime e para pasar un pouquinho de tempo, pois dedico-me a facer, porque isto está perdido. Isto agora non hai que nos faga. A finalidade é a mesma, protexer as tradicións e preservar a nosa cultura.